A xornada comezou cunha misa solemne na igrexa de Santa Uxía como paso previo á comida que se celebrou no pabillón da Fieiteira. As amplas instalacións do complexo deportivo case quedaron pequenas para acoller os centos de asistentes, preto dun milleiro, que retomaron con ganas esta xuntanza que levaba 2 anos en celebrarse por mor da pandemia. Precisamente as autoridades presentes, entre elas o alcalde Manuel Ruiz e o xerente do Consorcio Galego de Igualdade e Benestar, Perfeto Rodríguez, destacaron o merecido desta homenaxe aos maiores, un dos colectivos máis golpeados pola COVID. Ademais, un recordo a aqueles que perderon a vida por mor da enfermidade, quixeron tamén recoñecer o labor do persoal sanitario, de servizos sociais ou de seguridade que traballaron e seguen a traballar polo benestar da terceira idade. Tralo xantar servido polo restaurante Chicolino, tivo lugar un sorteo de agasallos doados polas empresas Frinsa e Congalsa. A xornada rematou cun baile amenizado pola cantante Marda Vila.